En baloncesto, o Blusense Monbus non se clasificou para a Copa. Esta mañá perdeu co Juventud e os terceiros resultados non acompañaron. Aínda así, o cadro de Moncho Fernández chegou á última posición con opcións de lograr o seu obxectivo nun partido cheo de pequenos detalles que acabaron afastando o Blusense Monbus do seu soño. 5 segundos, 7 décimas. Blusense Monbus perde por 2, máis ten posesión. Andrés busca a penetración, Fischer mételle o corpo e Andrés falla o tiro. Unha canastra, iso foi o que deixou a Blusense fora da Copa. Os galegos pechan a primeira volta con 9 triunfos, e cun encontro cheo de tantas voltas como a preguntas. Voltas porque mediado o segundo cuarto Blusense, da man de Corbacho, vencía por 16. E cando só quedaban 2 minutos e 15 segundos, sucumbía ante o acerto de Gagni e caía por 15. De todo a nada. Como aconteceu ese cambio? Cando nada había, chegaron as preguntas. Que interese perseguía Hamel para converterse no mellor tirador desde 6,65? 3 tiros seguidos pisando. 3 puntos decisivos nun minuto que voaron. E que medindo os árbitros? Como foi posible que a subíen? Un vai a marcar a falta de Sabané a mesa e outro diga que chifrou sen querer. Que non hai tiros para Andrés e que saque de banda Blusense. Quedaban 5 segundos, 7 décimas, e os galegos, xa saben, estaban a 2. O que quedou foi a cabalgada de Andrés, da que todos falan arestora. Unha homenaxe heroica que deixou un feixe de ilusións á beira da Copa. En motor finaliza